Usted posiblemente hay as persoas cando se levantaron e comenzaron o seu día se estarán preguntando como é posible que os gobernantes neste momento estén nacionalizando as perdas provocadas pola mala xestión das entidades financieras e como é posible que, por outra banda, o propio presidente da Xunta de Galiza non queira nin escoitar falar da posibilidade de crear unha entidade financiera pública justamente para dar crédito, para promocionar as empresas e para apoiar as familias galegas. Eu creo que eso é realmente o verdadeiramente preocupante neste momento. Se nacionalizan as perdas por despilfarro e por mala xestión das entidades financieras e se nega a, neste momento, plantexar que unha, como nos poñemos aquí, creación dunha banca pública é unha das poucas saídas que temos para que volva a fluir o crédito e que seamos capaces de reactivar a nosa economía.